Ben, primeiro exercicio. Imos facer agachamentos con salto. Separamos pés a anchura das cadeiras, levamos cubiño hacia atrás e imos aí. Pegamos aí un chimpo cara arriba. O chimpo pegámoslo dende abaixo, vale? Cu cara atrás. Os xeonllos non sobrepasan a punta dos pés. Apretamos glúteos. Xa entendo por que eres actriz do brazo. Que xa entendo por que eres actriz do E ves, brazo. Estrella non está a saltar, Porque pero ves está a con facer soniditos igualmente incluídos. o agachamento que é igual de efectivo, vale? Ai, Este é un moito poquinho que non. máis intenso. Fai moito que non dobro ninguna película. Ánimo. Pero non se acaba nunca. Última. Vale. Moi ben, xa estamos... Xa empezamos forte. Prefiro os agachamentos con salto que non os burpees, pero bueno, é certo que con maniotas tampouco é o máis amable para o corpo. Collemos salteres. O seguinte exercicio é de forza, o empuxe militar. Ai, Veña, Noemi, que vino máis rápido na cola do paro, eh? é que así non dá tempo. Veña, colocamos os halteres nesta posición, cómodos cara adiante, collemos aire e solto arriba. Pernas semiflexionadas, activando o core. O xento veñe que baixar, Se non tedes halteres, cunhas botellas de auga, válenos, vale? Ou levantamos e o saco de patacas. Pois te hecho que decir que o outro día no super fixen o do saco de patacas porque non me quedaba outra e non é moi cómodo, eh? Non? Última. Moi ben. Descansamos 10 segundiños e o seguinte exercicio van a ser os agachamentos rusos. Imos abrir as cos pernas un pouquiño máis, as puntas dos pés miran cara fora, os brazos aí estirados diante do corpo, e o que imos facer é baixo, levando o cu cara atrás, e apreto glúteos e subo. Lombo recto, brazos sempre estirados, flexiono as pernas, e volvo a incorporarme cara arriba. Apreto glúteos, envigo cara adentro. E última. Moi ben, deixo os halteres un segundiño. Si, hoxe houve moita tralla na clase, cardio e forza, e gústame, sabes, así, porque o señor dache maniotas e todo, pero hai moita xilidade, si. Vai nos tocar facer jumping jacks, 30 segundiños. Collemos aire. 3, 2, 1 e imos aló, veña. Iso é, mirade para ir para a estrella. Faino con menos intensidade, pero igual de efectivo. A que si, estrella? Vai. Así me gusta. Ti contade que non haxa burpees, verdad? Non. Que Estrella non se queixa nunca, Para unha vez que di algo, Pero pues, non paga hai que facerlle caso. Eu non me queixei, dixen que non me gustaba. Además, aunque me Así queixa gusta. igual. Vale, claro, non te dis que non che gusta, pero se che teño que mandar facelos, falnos de Falos boa gana. hasta donde podo. Así me gusta. Como o resto, Sí, como o resto non. A mí non tanto, a min gustame máis outras clases, que vas máis despacio, máis tranquiliño, tal, que estas aí que son dúas voltas, Uf, imagínate se son 3 xa. Veña, imos facer agora snatch, de acordo? Alternando un haltere e outro. Só con un. Separamos as pernas, levamos o haltere cara ao chan e imos arriba. Cambiando un e outro. Mantendo o lombo recto. Falando dos ruidos, Noemi, tú non viches o vídeo? Bueno, todos, non o viste, do que lle fixeron os tenistas. Sí. Pois eu son igual. O que pasa é que non gano millóns. Pois é simpático ese 3, vídeo, 2, Sí. 1, vale. Moi ben, deixamos os halteres a un ladiño e ímonos a empregar en breves, pero agora o que toca é traballar o core. Imos facer o exercicio que máis lle gusta a Raquel, que son os sit-ups. Como non?
Vai salir aquí con un máster en sit-ups. Con halteres ou sin halteres? Sen halteres, vale? Bueno, complica a vida. Proba os con pés, halteres, si nos que igual gusta che moito axuda. así, os pés no chan, brazos cara atrás, e aproveitamos o impulso dos brazos, flexión tronco cara adiante. 30 segundos de traballo. Veña, ánimo, estámoslo a facer moi ben. Vamos poñer 2 rombos contigo, Veña, estamos a traballar moi ben. Tres, 2, 1, vale. Pasamos ao seguinte exercicio en breves que vai ser apertura de peito. Imos traballar o peito, collemos os halteres e o que imos a facer é xuntar aí arriba, vale? Veña, collemos halteres. A altura dos ombreiros. Antebrazos, mira acá arriba, cas palmas. Collemos aire e... exhalo. O xuntar halteres arriba. Moi ben. Un poquinho máis. Cuidado cos dedos. 3, 2, 1, vale, deixamos halteres a un ladiño. A mí ninguna clase me pasa rápido. O é dicir que alternando cardio co pesas que lle pasa máis rápido, a mí ninguna me pasa rápido. E agora ven o último exercicio da primeira rolda que ven sendo elevación lateral de cadeira, vale? O que imos facer é en posición como se fose de táboa, cóbado, cadeira e pés na mesma liña, o que vamos a facer é elevar cadeira e volvo, sí? Veña, collemos aire e arriba, 30 segundiños. Subindo, apoio suave e volvo a subir. Iso é, moi ben. Recordade, agora estamos a facer do lado dereito e na seguinte rolda, o lado esquerdo. A min este machaca mo cóbado, Un poquinho máis. Iso é. 2, 1. Vale. Moi ben. Descansamos 10 segundiños e imos pasar á segunda rolda. Sí? Sí, deste lado sí que me doía o cóbado e o ombreiro na táboa lateral. Teño aí un pouco... Que pasa que, deso ves, non me queixo. Pero teño un pouco mancado, que o noto eu. Veña, imos co agachamento con salto, 30 segundiños de traballo. Levamos o cu cara atrás, cara abaixo e saltamos. E cada vez que subimos temos que facer o seguinte sonido. Su. Se me faz de reír, xa non subo. Cantos segundos é isto? 4, 3, 2, 1. Vale, moi ben. Relaxamos os segundiños. Paramos antes porque a min pareceme que o crono do profe como que se parou, que non quería deixar de contar os 30 segundos e fixénseme moi longos e dixen ata aquí. O seguinte exercicio é de forza. Empuxe militar. Sí. Veña, collemos halteres. Colocamos aquí nos sombreiros. Collemos aire. E veña, cara arriba, pernas semiflexionadas. Levando en vivo cara adentro. Como imos? Ben. Desexando rematar. Apoia a emoción. Anxo non fala. No. 3, 2, 1, vale.